Saúdos desde o Outeiro de Mondoforte. Estamos a celebrar o Día das Letras Galegas e esta festa ten unha relación moi directa coa comarca de A Mariña. Prova disto é que un dos seus promotores foi un mariñán de Lourenzá, Francisco Fernández del Riego. O 20 de marzo de 1963, tres membros da Real Academia Galega presentaron nesta institución unha proposta histórica, que se declarase o día 17 de maio de cada ano Día das Letras Galegas, como data para recoller o latexo material da actividade intelectual galega. Manuel Gómez Román, Xesús Ferro Couselo e Francisco Fernández del Riego expuñan que, con motivo de se celebrar aquel ano centenario da publicación dos Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, a Academia debía establecer, con carácter de perdurabilidade, o simbolismo da data nunha celebración anual. Ao longo dos 54 días de celebración houbo moitos autores homenaxeados vinculados a esta comarca, comezando por Eduardo Pondal, homenaxeado no 1965, quen tiña méritos de abondo para tal adicatorio, pero que sen dúbida a iniciativa de Pascual Veiga de pedirlle unha letra para o himno galego non desmereceu. No ano 69, o poeta da montaña, Antonio Noriega Varela, foi o escollido, un mindoniense mestre en Foz que pasou os últimos anos da súa vida en Viveiro. O xornalista, narrador e dramaturgo Antón Vilar Ponte, nado en Viveiro e que exerceu como farmacéutico en Foz, onde editou un xornal, foi homenaxeado en 1977. Manuel Eiras Pulpeiro, natural de Mondoñedo, o médico dos pobres, autor de Cantares Gallegos, recibiu o recoñecemento en 1983. 3 anos máis tarde, 1986, o abadinense Aquilino Iglesias Alvariño, que se formou no Seminario de Mondoñedo, onde tivo contacto cos intelectuais mariñáns, obtivo o recoñecemento. O xenial Álvaro Cunqueiro recibiu honras no Día das Letras Galegas de 1991. En Guitiriz naceu Xosé María Díaz Castro, homenaxeado no 2014. Este poeta, autor de Nimbos, formouse nas aulas do Seminario de Mondoñedo durante 5 anos, tempo no que publicou artigos en xornais locais. Ángel Fole e Luís Pimentel tiveron, ao igual que o escritor ao que se dedica o Día das Letras Galegas este ano, moita relación coa Mariña. Manuel María, viaxeiro incansable e activista cultural, ten composto poemas con inspiración mariñá, como Versos florecidos e Louvanza a Foz. Ben seguro que a nómina se irá completando co paso dos anos, e á espera está o recoñecemento a outros escritores e escritoras mariñás. Bo día.